O infinitivo concertado é o que ten o mesmo suxeito que o verbo do que depende e pode desempeñar dúas funcións sintácticas, suxeito ou complemento directo. Podemos dicir que o infinitivo desempeña a función de suxeito cando depende de verbos impersoais que signifiquen é posível, convén, é preciso e outros semellantes, así como do verbo eimi cando vai acompañado dun substantivo ou dun adxetivo neutro. No exemplo que aquí presentamos, o suxeito ven representado por unha oración de infinitivo, ente magea pozneskein, que realiza a función de suxeito. O verbo estín sería o verbo principal e calón fai de atributo en forma neutra. O infinitivo desempeña a función de complemento directo cando depende de verbos transitivos que expresan lingua, vontade, entendemento e esperanza, como por exemplo lego, decir, bulomai, querer, celo, querer, que leu, ordenar, nomiso, considerar, etc. Neste exemplo, o complemento directo do verbo ven representado por pistus filus egein, creo ter amigos fieis. E o verbo principal é nomiso, o suxeto do verbo é un eu sobreentendido. O infinitivo non concertado, a diferencia do concertado, é o que ten un suxeito distinto ao verbo de que depende. Polo tanto, o infinitivo non concertado leva un suxeito propio que vai sempre en acusativo. Na traducción temos que introducir a proposición de infinitivo coa conxunción que, e o infinitivo traducilo por unha forma persoal. Pode realizar, ademais, dúas funcións sintácticas. Ben de suxeito, ben de complemento directo. Funciona de suxeito cando depende de verbos impersoais ou do verbo eimi acompañado dun substantivo ou adxetivo neutro, igual que no infinitivo concertado. No exemplo que temos aquí, kalon estitus estratiotas hipertes patridos apozneskei, o suxeto do verbo esti é toda a oración de infinitivo que vai desde tus hasta apozneskein, con un núcleo verbal do infinitivo apozneskein. E o suxeto do verbo apozneskein, do infinitivo, non é o mesmo que o do verbo eimi. Desempeña a función de complemento directo cando depende de verbos transitivos, os mesmos que vimos para o infinitivo concertado. O infinitivo pode ir acompañado por un artigo, que entón substantiviza o infinitivo. Este considérase que vai en neutro singular e o seu caso ven dado polo caso do artigo. No exemplo, o infinitivo depende dun artigo enxeritivo, que é complemento do adxetivo axios, digno de ser ensinado. Con moita frecuencia, o infinitivo pode ser traducido como un substantivo equivalente, digno de enseñanza polos mellores filósofos, igual que digno de ser ensinado polos mellores filósofos.